Os veciños de Friamonde celebran esta fin de semana a festa do San Vicente de Mourulle, unha romería que antigamente se celebraba no pobo de Mourulle, pero que trouxeron para Friamonde despois de ser asolagada polo encoro. Miriam, aínda que é moi nova, contounos sobre o pasado desta festa. Ser a festa de Mourulle, entonces claro, hai moita xente daqui do lugar que estuvo vivindo en Mourulle. O que é a iglesia, os santos, viñeron todos para arriba. Eu non teño acordo que se celebre a festa abaixo, pero si os meus veciños e antepasados meus, por exemplo, teñome contado de ir á festa abaixo. Pero claro, veu o encoro e asologouse todo e seguimos celebrando a festa de Mourulle. Un poquinho máis para arriba e sigue a festa, que non decaia, non? Non hai que, si as deixamos, acabanse as festas e por unha vez que hai no ano, que nos xuntamos os veciños e uns contos, e ben. Bueno, contábanos antes un veciño que antes lle chamaban a festa dos borrachos, sabes algo? Sí, será porque fai máis frío, a xente non quere pasar frío, e sí, suélese beber máis que noutra festa, non sei por que é. Unha das romarías máis temperás do ano que nesta ocasión foi organizada por esta moza e outra veciña. Pois a verdade é que a primeira vez que unha muller non, que xa eu non teño acordo a que fora unha muller, pero por o que me teñen contado que sí que xa ten habido mulleres na comisión de festa. Pero así dixemos, pois vámonos poñer que sean mulleres. Pois sí, puñéronos a nós, a unha compañera máis a min, e ben, aquí estamos. Fixemos o que muller pudemos, e aquí... E organizastedes o que vai ser unha das primeiras romerías da comarca? Sí, a comisión de festas normalmente fai a festa de setiembre, máis a Virxen das Dores, máis o San Vicente. Entonces, claro, é das primeiriñas que hai da comarca. Un traballo que fixeron con moito gusto, xa que, segundo nos contou esta moza, recadaron parte dos cartos coa venda de camisetas coa imaxe da Pontefortes. Esta mañá os preparativos xa estaban en marcha, coa carpa e luces xa apostas. Unha lona que seguro nestes momentos tapará a todos os veciños, xa que a festa empezaba hoxe. Si hoxe á noite vamos ter unha churrascada, calquera que poida e queira, podes acercar, hai que a churrascada gratis, pan e viño, e a romería, temos un dúo para acompañar un pouco a churrascada, e mañá outra vez festa, mañá temos tamén un grupo, e aquí. Mañá é o día grande. Si, mañá é o día grande, temos misa, hai misa a 1:30, e despois temos sesión vermú, e á noite tamén temos o grupo. Comida, bebida e baile. Non hai mellores excusas para non achegarse hoxe ou mañá a Friamonde. Que saber se a xente se anima a vir hasta aquí, facernos compañía. Aquí hai sitio, estamos ao recolleito, non vai chover, esperemos. E se chove, pois temos a carpa, e nada máis. Aproveitamos para chegarnos ás ladeiras do Miño, dende onde lles amosamos o lugar onde se atopa Mourulle. Baixo as augas de novo, claro.